o informativo da TVG3, na que se achegan a varios episodios da violencia de xénero. Un fortísimo aplauso. Hola, bons días a todos e a todas. Desde a TVG3 informámoslle que temos dous casos de violencia de xénero. O primeiro sucedeu nas Encroas. Unha muller pegou o seu home porque chegaba todos os días sempre sobre as 5 da mañá. Hola, buen día. Mira, tienes un poco de manera. Hay que tomar el medio. Llama ahí. Hola, buen día. ¿Podría pedir un placer? Hola, buen día. Hola. ¿Cómo se llama? Real. ¿De dónde vives? No. ¿Eres tío mujer tu loco? Sí. ¿Qué gacho? ¿Es por qué? Porque va borracho. Cuando no confía. Bueno, pues habrá que llamar a su hijo. Está muy bien. Vale. De novo, un caso de violencia en xénero no Porto Franco, en Queixas. Neste caso, o marido estaba xogando a un videoxogo agresivo e a súa muller desenchufouno. Minutos despois, o marido, debido aos impulsos de enfado, matouna co coitelo e máis tarde suicidouse. Que estás a fazer? Estou xogando a Playmobil. Tens que fazer as tarefas da casa. Non me apetece. Salvador, dou-te de filho. Vai, yo. Vai, te digo lá. Pero... Non tu me podes así, Eu ponho-me como me dá a gana. Bueno, tranquilizas que ti tamén, Non te digo mal. Amado. Bueno. Meu, por que non sei?
Esperemos que non se volvan a repetir e lembremos que o 016 é o número contra a violencia de xénero. Ata aquí o informativo de TVG3.